Manuel Esteban debullou o xogo de Escher, libro que gañou o Cidade Centenario de Ribeira, concurso de novela curta que terá a súa 10ª edición. O pasado xoves, o Centro Cultural Lustre Rivas acolleu a presentación da novela gañadora da última edición do certame Cidade Centenaria de Ribeira. A obra O xogo de Escher foi a premiada, texto escrito por Manuel Esteban, que presentou o xoves o seu libro. Escribir, en tanto que exercicio de imaxinación controlada, é outra forma de xogar. O xogo de Escher é, entón, unha brincadeira, un xogo, pero un xogo moi serio. A premisa da novela non pode ser máis sinxela nin máis bella. Todos navegamos á deriva nun mundo que ninguén entende. E se todo non fose máis que un grande xogo? E se esa liña, esa fronteira entre a realidade e a imaginación non existise en realidade? E se o único que facemos aquí é xogar unha partida dun xogo que chamamos vida? Puxo foco na actualidade no difícil que é diferenciar un vídeo real dun fake ou un texto escrito por unha persoa a outro xerado por unha máquina. Compre, polo tanto, prepararse para o seguinte nivel do xogo, o intre no que a realidade sexa indistinguible da ficción. No xogo de Escher propoño entón un experimento de alquimia literaria que finca as súas raíces na metempsicose, a transmigración das almas de Platón. Contaba o grego, no mito de que a meirande parte das persoas, ao morrer, beben de Lete, o río do olvido, do esquecemento, e reencárnanse esquecendo por completo a historia da súa alma. Unhas poucas, como beben do río Nemósine e lembran as súas vidas pasadas, estando así máis cerca da súa propia alma. O xogo de Escher é unha adaptación moderna do mito de que quere deixar ao lector espido fronte ao sentido da vida. Poñendo no foco os límites ou a falta deles, o gañador do certame de novela curta Cidade Centenaria de Ribeira estivo acompañado polo director de Xerais, Fran Alonso, quen destacou a calidade do xogo de Escher. Polo tanto, como lectores, empezamos a formar parte tamén dese propio xogo. E non quero desvelar moito máis, porque é difícil falar deste libro sin desvelar moitas cousas, non? Sin poñer sobre a mesa de que trata o xogo, non? Remato xa dicindo que o libro creo que ten moitísimas influencias literarias, pero tamén ten moitas influencias cinematográficas. A min personalmente, non sei se Manuel estará de acordo, lémbrame en moitas ocasións unha serie, creo que está en Netflix, que seguro que coñecedes, que se chama Black Mirror. A min recordame moito esa serie, pero tamén me traslada, por exemplo, a Matrix, non? Apuntou que tamén veu referencias literarias como Un mundo feliz, de Aldous Huxley, obra na que hai unha mestura de reflexión, tradición e innovación. Esta é unha novela fantástica, no sentido que é unha novela na que hai moita fantasía, pero tamén unha novela fantástica, é dicir, unha novela maravillosa, porque é fantástica, non? É dicir, que é unha novela fantástica en todos os sentidos da novela fantástica, así que nada máis que disfrutedes da lectura da novela. O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, felicitou a Esteban polo seu traballo e sinalou que o xogo de Escher é unha novela moi atractiva dende o punto de vista do lector. Hai tamén unha peculiaridade nesta novela que hai pois un enigma que vai atravesando cada xogo. É ese fío común que leva dende o principio ata o final e que é tamén o elemento que fai que tire de nós o libro, non? Que digas, que pasa? Que vai a pasar no seguinte xogo? E iso fai que che atrape e que esa incertidume, esa confusión que hai ao longo de toda a novela provócache máis curiosidade. O certame novela curta Cidade Centenaria de Ribeira contará cunha nova edición, a 10ª. O nome do gañador darás a coñecer nas vindeiras semanas e polo momento pódese coñecer a historia do xogo de Escher premiado na derradeira edición. Espero que gocedes da partida.